Coñecerse a unha mesma e crecer é posible grazas á fotografía. A experiencia conxunta da animadora sociocultural e educadora Tegra Gómez e a fotógrafa Patricia Maqueira permitiulles crear o obradoiro Namórate de ti, un curso que axuda a mellorar a autoestima e o empoderamento femenino a través da fotografía. É un proxecto moi bonito, xa o propio título di, Namórate de ti, a verdade é que é moi suxerente, é moi descriptivo do que se esconde detrás deste obradoiro. O obradoiro, como vos dicía, trata de fomentar a autoestima e o empoderamento feminino a través da fotografía. O obradoiro consta de 4 clases. Nelas, traballarase a confianza nunha mesma e no grupo para rematar cada clase cunha sesión fotográfica o máis espidas que elas desexen. Para crear ese ambiente de confianza diseñamos dinámicas, non? De grupo, máis así, algunhas máis individuais, outras máis colectivas. Entón, en principio, cada sesión compónse desas dinámicas, empezamos con esas dinámicas e rematamos a sesión con fotografías, con unha, valga a redundancia, unha sesión fotográfica. Vale? Entón, despois, ao final do curso, recopílanse todas esas fotos de cada unha delas e faise entrega a cada unha das participantes. Cada clase ten unha temática diferente, como traballar a autoestima ou conectar coa natureza. Unha sesión de coñecemento de un mesmo, entonces facemos unhas dinámicas máis referidas a individualmente e despois, nas seguintes sesións, facemos outras onde vemos as etiquetas que nos poñemos, onde pretendemos que esas etiquetas quitalas, olvidarnos delas, espirnos, pero intelectualmente, con espirnos e quitarnos o que son estigmas da sociedade, non é só físicamente, senón psíquicamente, non? Para quedarnos máis liberadas. É un pouco a función do Namórate de ti e das sesións que temos. Ao final do curso, as participantes escollen as 2 fotos que máis lle gustan e créase unha exposición. O obradoiro ten 15 prazas e está aberto a todas as mulleres da zona, con preferencia das de Cambados. A inscripción faise a través do mail prensa.cambados@gmail.com ou chamando ao concello.